Está previsto que o traslado se efectúe mañá a primeira hora despois de que a Xunta Penitenciaria acordase o ingreso de José Enrique Abuí no cárcere Pontevedrés da Lama. A decisión de trasladalo dende a prisión de Teixeiro, onde permanece dende o pasado 1 de xaneiro, responde a motivos de seguridade e que no penal coruñés podería coincidir con outros membros do clan dos Fanchos condenados por tráfico de drogas no marco da Operación Piñata, na que tamén foi procesado o Chicle, que conseguiu rebaixar a súa condena inculpando a outros membros da organización. A espera de que se materialice o traslado, permanece no módulo de ingresos baixo o protocolo de prevención de suicidios. A pasada tarde mantiña un encontro co seu abogado, quen indicou que o Chicle segue mantendo a versión do atropelo, versión que previsiblemente quedaría desmontada unha vez se coñezan os resultados definitivos da autopsia. Paralelamente, a investigación segue o seu curso. Está previsto que ao longo desta semana se leve a cabo un rexistro na nave de Asados onde aparecía o corpo de Diana, na busca de novas pistas que axuden a reconstruir o que lle aconteceu á moza antes da súa morte.